A Deputación de Pontevedra levará a cabo un novo plan de axudas dirixido aos sectores máis afectados pola pandemia. Este programa irá a debate no vindeiro pleno extraordinario, que terá lugar o venres día 12. A intención do Goberno provincial é aprobar un suplemento de crédito para chegar aos concellos ao 1% dos seus orzamentos, unha porcentaxe que se traduce en 1.640.000 euros. O día 12 aprobamos o suplemento, o día 10 serán as comisións informativas e de forma inmediata, como xa temos tamén o que recursos vai chegar a cada concello, os faremos chegar de forma inmediata. Esta decisión por parte da Administración provincial chega despois de non conseguir o popular acordo entre a Xunta, a FEGAMP e as deputacións, algo que foi criticado así hoxe por Carmela Silva. Non foi posible chegar a un acordo porque a Xunta de Galicia negouse a aportar o 1% e porque, sobre todo, negouse radicalmente a que fora os concellos quen xestionaran estas axudas. A este 1.640.000 euros hai que sumar os outros 6 millóns que a Deputación xa habilitará a través da liña 1 do Plan Concellos. Neste caso, o 1,6 millóns de suplementos son para axudas finalistas. Os 6 millóns do Plan Concellos é unha decisión dos concellos. O poden adicar a isto ou poden adicar a aquilo que consideren que é unha prioridade para eles. Nós somos moi respetuosos coas súas decisións. Pero este 1,6 millóns de euros son finalistas. Aqueles concellos que non deriven estes recursos ao destino para o que están previstos, que apoio ao sector, non poderán utilizar eses recursos. O reparto deste diñeiro farase baixo un criterio obxectivo de poboación entre os diferentes concellos.